Hoxe vos traigo 10 minixogos que están arrasando este verán para levar a calquer lugar. Na vosa mochila, maleta, bolso, a donde vos que irades. Praia, piscina, avión, tren, restaurante... A excusa perfecta para non sacar o móvil. Vamos cos 10 máis vendidos. No número 10 temos unha llenga. Se non xogaches ningunha vez a unha llenga, pois tampouco pasa nada, porque te van a explicar en menos de un minuto. A partir dos 5 anos e podes xogar ata os nosos avós. No número 9 temos outro clasicazo, un 4 en raya, coloca 4, como queiras chamarlle. Quen non xogou algunha vez a isto ou tiñan os teus primos, avós, veciños e demais. A partir dos 4 anos tamén pode xogar todo o mundo. Un formato, a ver, non mini, pero moi compacto. No número 8 temos os Lógicamente, ou Golpe de Genio. Estes minixogos de Lúdilo, vale, son cartas que nos presentan pois enigmas e xogos con resolución de problemas e lógica e demais, vale? Están pensados para xogar en modo individual, pero podedes xogar tamén pois en modo cooperativo ou incluso retándovos, vale? No número 7 temos outro clasicazo, que é o Batalla Naval Magnético. Ven todo aquí metidiño a partir dos 5 anos tamén para xogar toda a familia, non se perde ningunha peza. No número 6, o Reverso, que podes levar incluso no peto, vale? Este para que lle guste darlle o coco. No número 5 temos Cazapalabras, un cubilete, temos que formar unha palabra con esas 3 letras. É un xogo que o podes levar a calquer lugar. No número 4 temos un xogo que vos recomendamos moito en formato grande, vale, na súa caixiña, vos dará moito tempo de diversión. No número 3, os stacking, vale? Estes chegaron para quedarse e arrasar. Unha bolsita zip que se abre e volves a pechar, trae un libriño de retos, xa volvemos aí algunha vez por stories, e unhas peciñas, vale? Trátase de ir apilando por cores e se poden mesturar todos, vale? Porque os retos son por cores, entón podemos mesturar as peciñas, vale? E así facemos pois, retos diferentes e con diferentes dificultades. No número 2 temos Pájaros Locos, vale? Xogo de toma de decisións, ten interacción, pique, podes fastidiar os demais, hai que coleccionar páxaros, vale? De diferentes cores, pero cuidado cos números pares. No número 1 está Gol, que é outro mini xogo de cartas, vale? Para máis de 6 anos este, é un xogo de memoria, vale? E aquí gaña o que máis pepitas de ouro consiga. Contame en comentarios que mini xogo nos recomendas tú. Chao, hasta outra.